Diego, que pasa? Onde estás? Teño a Marcos no punto de mira. Meto un tiro na cabeza e marcho coas xoias. Pero ti és imbécil. Se liquidamos un garda civil acabouse todo. Somos homes de negocios, non Xa sei, terroristas. Carmelo, xa E sei. non rematei. Muy bien. $500,000. ¿Dónde está el resto? Faré a próxima descarga de balde. A finales del mes que viene está prevista la llegada de un barco. 3.500 kilos de cocaína. Intenta no meter la pata esta vez. Y luego hablamos de las comisiones. O último que quero é traballar na conserveira o resto da miña vida. Se necesitas unha socia, xa sabes. Ti, non me fagas reír, anda. Eu podería vender contigo. Por que non me contaches que a tía é esa filla de Pepe Viaño? E que máis ten? Ten moito. Quero a fora do negocio. Pobre de vos abrir de la boca, ¿estamos? Toma, acaba ti con isto. Que, como foi? Desta vez farías pasta, non? Caguei na salva. Como que cagache? Roubaronme a coca. Que che roubaron a coca? Toda? A ver, Vani, que pasou? Fun vender ao Valdés como ti me dixeches, pero ao sair dali botáronseme enriba 3 tíos. E coñeciche algo? Non. Pero creo que me tiñan controlada porque foron directos a onde tiña a coca. Pensei que me ian matar. Fillos da puta. E fixeronche dano? Non, estou ben. Mira, se queres vou por eles e falo cos colegas eu... Non quero máis problemas. Deixo. Como que o deixas? Que non quero entrar neste mundo. Tiñas ti razón. Non sirvo. Home, iso tes que ser ti. Se decides iso está ben. Non estás enfadado comigo? Eu? Por que vou estar enfadado contigo? Que va? Unha cousa que tes que devolver a pasta de farlopa que perdiches, sabes? Que? A ver, Vane, lembroche que perdiche 600 euros en farlopa, tela que pagar, tío. Pero non foi culpa miña. Xa sei que non foi culpa túa, que queres que lle faga eu? Eu mañá teño que responder por esa pasta, entendes? E de onde saco os 600 euros? Na conserveira págame 2 pesos. E ainda lle debo cartos a miña nai polo da boutique. Pois ponte as pilas, Vana, que queres que che diga? Non me fagas isto, Salvo, por favor. Pensei que che gustaba. E gustasme, Vane, gustasme. Pero a pasta é a pasta, tía. Mañá.
Queredes algo de sobremesa? Non, gracias. Vale. Pasache algo? Non, por? Non sei. Levas todo o día máis rara. E logo? Esta mañá, cando me acompañou o médico, non dixo nin palabra. Que non me pasa nada. Vanessa, somos teus pais. Se tes algún problema, podes contar con nós. Acabo de levar un pau, máis nada. Que che pasou? Acordadesvos daquel curso de deseño gráfico que me facía tanta ilusión? Pois non podo facelo. Por qué? Porque entre a matrícula e o material saime nun 600 euros. E non nos darás untado, muller. Agora traballas. Xa, pero todo o que gaño vai ben pagalo da boutique. En uns días pechas o prazo de matrícula. Se cadra, pódese pagar a prazos. Xa preguntei, pero non. Hai que pagar o contado. Vanessa, sinto moito, pero desta vez non che podemos axudar. Xo sei, papá, non vos estaba pedindo nada. Se poidésemos, faríamolo encantados, pero 600 euros é máis do que nos queda para pasar o resto do mes. Non pasa nada, de verdade. Vale. Non ceaches nada? Non teño fame. Pepe, hai que darlle eses cartos. Lola, Que? Esa é a última oportunidade que teña para estudar algo. estou de acordo contigo, pero... sen eses cartos non sei que ímos comer o resto do mes. Xa nos amañaremos. Intentarei facer horas extras na conserveira. E ti podeslle pedir un adianto a Pedro. Un adianto. Non che pode negar. Últimamente estás lle levando o taller ti só. Non che vou dicir que non, pero... falando claro, Lola, xa sabes como é Vanessa. Igual nin dá rematado o curso. Pepe, non quero que a nosa filla poida botarnos na cara que non fixemos todo o posible para que estudase. Non podemos consentir, Pepe. Vai tomar polo cu. Pero, Miguel, a ver se gañas unha man un día destes, para variar. Sí, que como se me poña a sorte de cara, barril a última. Deixámolo por hoxe. Nin de carallada, pero ti de que estás falando? Veña, reparte aí. Vale. Ti mandas. Falas. Por min ben. Non vou. Falo eu, 200. Non vou. Que pasa, ninguén se anima? Que carallo. Os teus 200 e 200 máis. Así me gusta, home. Alegría. Vexo os teus 200 e subo 1000. E agora que? Diego, ve os teus 1000 e 1000 máis. 1000 máis. Pero se non subiches ao principio. Ti vas de farol. Hai unha maneira de saberlo. Paso. Que carallo le Xix. Se non iguala a aposta, non tes dereito a verlle as cartas, xa o sabes. Tranquilo, Carmelo, son os nervios da partida, hombre. Desta xugaches me, Diego. Ai, fíame algo para seguir, home, que estou casi limpo. Un minuto, señores. Acompáñenme ao bar, Miguel, por favor.
Veña, Diego, apúrame, home, xa estaba entrando en calor. Miguel, se cadra non é boa idea que volvas para baixo. Como? Pero que dis? Eu con 300 amaño, Non é polo doxe. De que xa levas acumulado unha débeda e a Carmelo estas cousas. Home, Diego, parece mentira, pero, home, pero... Sabes que comigo non hai fallo. Eu levo anos xogando timbos aquí. Sabemos que és un tío solvente e de confianza. Por iso xogas de fiado, entendes? Pero penso que vai sendo hora de que collas un descanso. Un descanso? Ata cando queres que descanse? Ata que pague lo que debes. Despois te las portas abertas. Veñame, igual para daquela te la sorte de cara. Sí, claro. Mira, se che digo isto porque me importas. Porque és amigo meu. Pero se non estás de acordo, nada. Vas abaixo e negocias con Carmelo. Non, vale, xa marcho, xa marcho. Ben falado, Miguel. Veña, campeón, ánimo. Hola, Claudia. Marcos, non te espertei, verdade? Non, Sabes que día pasado mañá? é o aniversario de mamá. Xa a mandarlle un detalle. Xa sabes que iso non é o que la quere. Non penso pasar pola casa. Non pinto nada ali. É o seu fillo, e sempre fuche o seu favorito. Calquera diría. Ademais, vai estar Carmelo. Tamén é o seu fillo, é teu irmán. Non por gosto. Marcos. Claudia, como pensas que acabará a festa estando Carmelo e máis eu no mesmo cuarto? Pois supoño que por un día poderedes comportarvos. Non o creo. Pensa polo menos, vale? Un bico. Adeus. Sí? Lola, e ti destas horas? Pasou algo? Ah, pois, tería que mirar as quendas, pero non creo que haxe problema porque fagas unhas horas extras. De nada. Ata mañán, sí. Te. Ah, teño unha boa nova. Por fin atopei unha gardería para Xoel. Mañá mesmo empeza. Que che parece? Pedro, por favor, non me fagas isto. Hola, Lino. Te echo esperar. Non importa. Para que me citaches? Chegou resposta de Colombia. Ajá. ¿Me ayudas? Que imos facer con noso amigo Carmelo? De momento nada. Hay cosas más importantes. Hay un cargamento en camino. Los matalobos nos deben una descarga de balde, como dicen ustedes. Y nos la vamos a cobrar. Después, vía libre. Iso incluye eliminar a Carmelo Matalobos. Eso incluye todo lo que consideremos necesario. ¿Qué tal? ¿Cómo estoy? Ben. Ay. Lino Acevedo, natural de Cambados. Foi dos primeiros en traballar para os colombianos cando estes empezaron a operar aquí. Traballou para varios cárteles. Aínda que é ben coñecido pola delincuencia local, sen embargo, nunca foi acusado de nada. Olaia, estás me escoitando? Esquece a Lino, Marcos. Queres deixalo por aí, libre? Exactamente. Non entendo. Senta. Que é isto? Acabo de recibilo. É da DEA.
Alertan a todos os medios policiais e xudiciais de que un buque mercante chamado Cartagena acaba de zarpar de Venezuela. Aínda que pasou todas as inspeccións e ten todos os papéis en regra, foi catalogado como de alto risco. A que che soa? Unha descarga. Seguramente. Por iso non convén alertar aos colombianos agora. Dende este momento, o Cartagena pasa a ser a nosa prioridade. €30.000. Miguel Saavedra debe nos €30.000. Mais ou menos, sí. Pero, Diego, ti como lle fiaches tantos cartos a ese matado? Leva moito tempo vindo as partidas, Carmelo. É un dos fixos, e sempre pagou. O tipo ten que estar forrado, non é banqueiro. Banqueiro, xa quixera. Interventor dunha sucursal, grazas. Así a todo tempo solto. Non sei, eu penso que de fiar. Que sí, que é bo tipo. Que? Damos outra oportunidade? Desta vez é distinto. Sabe adentro en Barrena, cada vez xoga máis, apostas en control. Seguro que non somos os únicos aos que lles debe cartos. Queres que lle dé un toque? Pero iso xa é tarde. Se queremos cobrar hai que apertalo. E xa. Sí. ¿Te pillo en mal momento? Non, Adriana, que queres? Tenemos un negocio pendiente, ¿recuerdas? Sí. Pues ha llegado la hora de concretarlo. Ben, entón, o día da túa detención estiveches no despacho toda a mañá. E ás 2:15 fuches comer. Lembras onde? No mesón Vilarelle. Queres saber o menú tamén? Papá. E despois, a que hora te fuches vestir para o bautizo? Ás 3, creo. Creo. Papá, por favor. Que lle queres? Hai moito tempo diso. Como vou lembrar? Pois tes que facelo. Se queremos construir unha coartada sólida, necesitamos saber onde estiveches durante todo ese día. E a ser posible con testemunhas. Acouga. Ao final non vai ser necesario. Que non? É o primeiro que che vai preguntar o fiscal. Carmelo ame sacar do cárcere. Esa necesidade de chegar a xuizo. Seguro. Ele é o primeiro interesado en que sexa así. Débemo. E ademais convenlle. Carmelo abandonoute, papá. Cando vas a entender? Se quixese facer algo por ti xa o tería feito, non crees? Alguna cousa xa ten feito. Ai, sí? E que foi o que fixo exactamente? Un intento que, por desgraza, non chegou a maiores. A próxima vez xa irá mellor. Xa está ben. É que non podo contigo. Por favor, esquecete de Carmelo dunha vez. O teu caso xa duro da bondo e ti, en lugar de axudarme, empeoras máis as cousas. Alterándote así non ganhas nada. Vamos deixar o tema de momento. Queres? Podo pedirche un favor? Supoño. Poderías enviarlle un ramo de carabéis vermellos a dona Carme da miña parte. Que? Mañá é o seu aniversario. E os carabéis son as súas flores preferidas. Eu cada vez alucino máis contigo, papá. Preocúpache máis estar ben cos matalobos que sair do cárcere. Non é iso. É que, papá, que? É que non me cabe na cabeza como lle podes guardar lealdade a xente que te meteu aquí. É que non o entendo. Mellor para ti, filla. Oxalá que non o entendas nunca. Papá, por favor. Fai o que che pido. Por favor. Xa eran horas. Pon iso enriba da mesa. Deixa que te axudo. A ver, Claudia, pásame esa fonte que vou poñer isto a refriar, anda. Por que non deixes que te levemos comer fora? E mercamos unha torta como fai todo o mundo. Podendo comer na casa para que imos tirar os cartos por aí. Podo probalas? Quieto, non se toca nada ata mañá. E a canta xente pensas convidar? Ninguén, só a familia.
Pois imos a estoupar, avó. Ai, sí. Sempre dicido lo mesmo. E despois nunca queda nada. Iso tamén é verdade. Ademais, a ocasión ben o merece. Ai, é a primeira vez en moito tempo que vou ter a todos os fillos xuntos no meu aniversario. Que, papá? Xa estás dándolle a cervexa? Como te vexa, mamá? Vanessa, quero falar contigo. Fixen algo agora? Non é iso. Senta, por favor. Imos che dar os cartos para a matrícula dese curso. De verdade? Vale. Aínda non rematei. Perdón. Quero que non o tomes a lixeira. Para nós é un sacrificio moi grande gastar agora eses cartos. Espero que o valores e que aproveites esta oportunidade. Non vos ides arrepentir. Seguro. Prometo cho. Diga? Virxinia, dixenche 1000 veces que non me chames ao traballo. Como que devolveron os recibos do colexio? Será un erro, muller. Non vayas por ali, xa me encargo eu. Sí, non te preocupes. Hola, que querías? Sí, Va, veña ver a Miguel. Vale, hasta logo. Sí, perdoa, Virxinia, sí, estou aquí. Mira, teño que colgar, xa falaremos. Pasa, Miguel. Que tal? Que sorpresa, senta. E ti por aquí? Tiña que facer unha xestión e mellor acudir a un colega, non? Sí, claro, como non. Pois me ti dirás. Falarme dunha conta nova. Unha co que regalan unha consola. A conta Aforo Xuventude. Sí, home. Está tendo moita aceptación, Pois abrimos unha. Con canto queres empezar? Aí está o problema, que non levo efectivo en riba. Entón non sei como podemos facer. Que tal se me devolve os 30.000 euros que me debes? E así abrímola en condicións. Tenente. Taguas. Alguna nova sobre o mercante? Agora mesmo ia a falar cos servizos de vigilancia aduaneira. Comunicáronme que o Cartagena podería facer unha escala non prevista en Ecuador, no porto de Manta. Manta. Ese é un dos puntos que usan os cárteles para embarcar a droga. En efecto. Agora se me desculpa, levo presa. Ola, sí, son eu. Xa sei que non podes falar, pero escoita. Necesito toda a información que podes encontrar sobre un buque chamado Cartagena, especialmente a data na que teñen previsto que recale en Galicia. Moi ben, de acordo. Sí, falamos, buscarei un modo de que nos atopemos. El barco llegará en 10 días. Ese es el tiempo del que disponen para preparar la descarga, ¿ok? Suficiente. ¿De días? Suficiente. Eso espero, porque esta vez no hay lugar a errores. Non nos saberá. Algo máis. Nada más. Seguiremos en contacto. Les agradezco que tomen este trabajo con tanta profesionalidad, sobre todo teniendo en cuenta que lo van a hacer de balde. Me encanta esa palabra. Carmelo, Sí, la cita era privada. iso acabouse, Adriana. Agora todas as familias funcionan como unha única empresa. Se citas a un de nós para unha descarga, cítasnos a todos. Tiña
Tiñas que ver a cara que puxo Adriana cando me viu chegar cos xefes das outras familias. Non lle chistou nadiña. Pois que se vaya facendo. A ver, son os viños que trouxen para a cea. Próbaos, a ver que che parecen. A ver, logo. Ben, moi ben. 10 días, só 10 días. Facemos a descarga e podémonos esquecer por fin desa puta débeda. Ai, non me gusta nada iso de andar facendo saldos. Neste momento é o máis inteligente, mamá. Además, Fuchestica me convenceu de que nos conviña ter contenta a Adriana. Así evitamos problemas, mentre buscamos o xeito de lle devolver a xogada. A ver se isto non sabe mellor co roubo das xoias. Ninguén podía prever que Marcos e os seus ían detrás dos colombianos. Ai, en que momento tiveron que vir a Galicia os indios eses? Isto non pasaba nos tempos do teu pai. Daquelos que levaban as rendas do negocio éramos nós, os daqui, como ten que ser. Eses tempos han volver, mamá, xa verás. Espero que mañá chegues a cear a hora. E non enredes no traballo como sempre. Perde cuidado. E ti ponte guapa pro aniversario de mamá, Non lle vexo moito sentido arranxarse para cear na casa, verdade? Por favor, Bárbara. Para nós é un día especial. Se queres que me arranxe, dame cartos para ir de compras. Estou sen un can. Vale. Aí tes. Iso, ti gastas en medo. Total, pero que che custa gañalos. Non sexas mala, mamá. Tens que portarte ben comigo se non queres quedar sen regalo de aniversario. Queredes que traia viño para a cea? No, miña nai trouxo de sobra, non o ves? Ese? Ah, perdón. Pensei que era para cociñar. A ver, Pepe, collíchelo ti, dixeches. Xo collo eu, levo para casa e fago o pedido. Mira que es cabezón. Lémbrome perfectamente de que o gardaches dentro do catálogo. Logo non sei o que farías con el, pero eu non o collín, estou seguro. Non digas nada, vale? Pero ves, nalgo tiña razón. Eran 5 xogos de carburador de reposto. Vale, xa fago o pedido. Oye, como non trouxeches a Soel? O taller vese máis tristes en el. Pois porque Sara xa lle atopou gardería. Ali estará mellor cuidado. Oiches, menos mal que te ocupaches do taller, senón teríamos ido a pique. Estarás contento. Agora ti e máis Sara poderedes pasar máis tempo xuntos. Que pasa, metín a zoca? Non, non. O que pasa é que non estamos pasando un bon momento. Máis nada. Veña, sabrás como logo a pasalo de Arturo. Sí, o de Arturo a pasar, pero despois a vir outra e despois outra. Cando un dá pé a certas cousas, xa non hai marcha atrás. Niso leva razón. Oiches, ainda non che pedín perdón polo do bautizo. Niso non tivo nome. Cada vez que penso que te sustituímos polo miserable de Carmelo é que non sei nin como me pode seguir mirando a cara. Non lle deas máis voltas. Xa sei que foi cousa do vello e non túa. É ben que o está a pagar. A verdade é que sí. Oes, Pedro, quería pedirche un favor, pero dame non sei que. Hostia, hai confianza, ou? Podrías adiantarme unha parte da miña nómina. Se podes, que senón... Sí, home, sí. Que hai problemas na casa, ou? No. Eso que andamos un pouco asustados. E agradeceríache moito. Non se fale máis. Imos. Por que me chamas a estas horas? Non, ti xa che dicen que esta tarde non pode ser. Muller, mira o ti, ese tema. Serás que asumir o ti máis a mí. Mañá tampouco. Mañá dixenche que tiña que ir a mí. Vale, non traballo. Non quería ser, pois teño que hacerlo. De acordo, a fin de semana. A ver se podes mirar. Non che prometo nada. Se pode ser a fin de semana, temas e grupos, terá que esperar. É un tema que é secundario para nós neste momento. $29.500 e 30.000.
Sí, señor. Eficacia e rapidez. O que máis valoro nun banco. Eu sempre cumpro, Diego. De onde sacaste os cartos? Porque onde non tiñas un can. Ese non é asunto teu. Que, Miguel? Oxa noite a partida. Pasaraste, non? Non, creo que non. Veña, Miguel, basta cagar agora. Non queres devolverme a mallera que che metín onte? Acabouse o xogo para min. Bueno, eu non vou de pitonisa, pero dixemos no primeiro programa que isto iba a ser como unha montaña rusa. Tania estivo durante 2 semanas como no xogo da OCA, no... Tranquilo, xa marcho. Non é necesario. Sara, Pedro, prefiro estar soa que en silencio contigo. agarda. Intermedio tamén ten valor. María, tes, sin dúbida ninguna, o beneficio do público, ao menos do teu público. Eu pensaría, Sara, as decisións que estás tomando últimamente non me gustan nada. Dixáchelo ben claro. Eu creo que estás cometendo un erro. Pedro, todo o que fixen foi... Si, xo sei, Sara, non son parvo. Sei que se traballas para Carmelo é para protexer a teu pai. Pero que o entenda non quere dicir que o comparta. O tempo xa dirá quen ten razón. Sara, son o teu home, teño... Quero estar ao teu carón. Pero, nena, ainda estás así. Veña, vai. Arránxate máis rápido. Pero se ainda é cedo. Pero que vai ser cedo? Antes de ir á conserveira temos que pasar pola caixa de aforros para sacar os cartos. E quero facer unhas compras de paso. Vale. Veña. Xa vou. Dime, Salva. Queres ser de agoniarme? Sí, depois xa che levo os cartos. Deixa de dar malata. Viches que ramo máis bonito? Bin. Este Arturo moi detallista é. Nin estando preso, esquece o meu aniversario. Carmelo. Xa, sacarei no encanto poida. E a que esperas? Temos que cumprir cos que non son fiéis. Se non recompensamos os nosos, acabarán por venderse o primeiro que pasa. E non me esquezo del. Pero agora teño que concentrar todos os esforzos en frear os colombianos. Vou resolver un asunto. Vou baxiña. Ai, se vas pola sociedade recreativa, dalle as grazas aos rapaces da miña parte. Dilles que me encantou. Que é iso, boa? Unha natividade de porcelana. Regalo dos empregados de teu pai. Este ano non te queixarás de regalos, Boa! Os regalos son o de menos. Para min o máis importante é ter os meus fillos xuntos, nesta noite. Ese é o único regalo que me importa. Non insistas, Iván. Veña, tío, por qué? Non é boa idea que teu pai e máis eu estemos xuntos na mesma casa. Pasa dele, xa está. Non é tan doado, Iván. Levamos
levamos toda a vida pelexándonos. É o aniversario da avoa. Precisamente por eso, prefiro aforrarlle tensións nunha noite tan especial. Eu digo porque a avoa está moi ilusionada con que veñas. E se non apareces, vai levar un desgusto. Iván, non podo, de verdade. Non insistas. Vale. Adeus. Chegar tarde. Que será culpa miña? Sempre teño que agardar por ti. Toda a vida é igual. E que querías? Que baixase en pijama? Terei que arranxarme, digo eu. Tócache. Hola, Miguel. Hola, Lola. Que tal? Como está Pepe? Traballando. Bueno, diso non se libra ninguén. Pois ti dirás, que querías? Sacar cartos. Moi ben, se me deixa o DNI, por favor, e a cartilla. Estamos obrigados a pedilo, Non é para mirar os anos ni por nada. 45. Euros. Anos. E canto querías sacar? 600. Saavedra, un momentinho. Disculpe. Sí, sí. Só un segundo. Perdón, un momento, por favor. Miguel Saavedra, interventor, Iago Pousa, o auditor. Ajá. Sete para ele, Que van facer a auditoría, finalmente. Ten os papeles? Sí, se están preparados. xa os terei preparados. Vale, ben, pues nada, ben, seguimos así, vale? Perdoa, canto dixeras que querías quitar? 600. 600. O que eu che diga, moita moto para un marica como ese. Xefe, o caixeiro da fora non funciona. Estou atendendo a esta señora e en canto acabe xa estou con vostede, sí? Agardamos fora. Home, Miguel, xa sabía que non habías de tardar moito en volver, ó? Onde está Diago? Mira, aí o tes. Diago, tesme que axudar, tío. Tranquiliños, tranquiliños. Vai ir todo ao garete, tío. Van facer unha auditoría na sucursal. Que tiven que desviar cartos dun fondo de investimento para pagarche. Metiches man á caixa. E que querías que fixase? Non me deixaches outra opción. O caso é que agora preciso de volta. Estás de broma. Só uns días, o xusto para non levantar sospeitas. Despois son todos teus, xúrocho. Teño cara de prestamista. Diago, se non repoño eses cartos vanme descubrir. Pero... Que non, hostia. Podería ir ao cárcere. Ou quedar na rúa sen traballo. Diago, teño 2 fillos pequenos. Por favor. Diego, controla, tío. Bueno, veña, Miguel, deixa de facer o parvo de marcha, anda, veña. Pero que... Ala, montala fora. A xente que non sabe beber. Pedazo de mesa, avoa. Parecemos la familia real. Anda, senta, e non digas parvadas. Pero puxo un coberto de máis. Non, está ben. É o de Marcos. Avoa, o tío Marcos non vai vir. Ainda queda moita noite por diante. Ai, canta fe. Bárbara, por favor.
Vendí, señor, estes alimentos que imos... E dou muchas grazas por... Perdón, boas noites a todos. Eran boas ata que chegaches. Hai que ter valor para poñer un pé nesta casa. Carmelo, este é o meu aniversario e quero pasalo cos meus fillos. Con todos. Non sei de que me sorprendo. Ti con tal de fodernos a festa. Guai, que veñeras, tío. Bárbara, ¿qué tal? Hola. Qué guapa, Claudia. Hola, filliño. Feliz aniversario, mamá. ¿Qué? ¿Aquí no se cea o qué? Anda, senta. Vendí, señor, estes alimentos que imos recibir. E douchas grazas, señor, por permitirme ver por unha noite os meus 3 fillos baixo o mesmo teito, ceando xuntos como o que somos. Unha familia. No nome do Pai, do Fillo e do Espírito Santo. Amén. Aboa, quedan máis natillas? Claro, come o que queiras. Pero ti ainda quedache con fame. Vaste poñer como un bocoi. Deixa o rapaz. E ti que? Non podes estar sentada nin o día do teu aniversario? Para que te pose preparar o café? Non temos servizo? O café de pota hai que sabelo facer. E ti que caladiño tiñas, O que? Que vai ser? O de Marcos, lambón? Non tiña nin idea, xurocho. Como que non? Non foi cousa túa? Non. Eu chamei no e pedinlle que viñese pola boa, pero non contaba con que o fixera. Non me poñas. Pero, fillo, ningún café rápido vas tomar? Non, de verdade, non podo, mamá. Non entreteñas máis, mamá. Xa cumpriu, xa quedou ben. Agora toca preparar a seguinte puñalada á familia. Non si, Marquiños? Cállate moito. Como? Xa marchas? Mañá toca madrugar. Contaba con que quedaras un pouco máis para falar, é iso. A próxima. É Marcos. Adeus. Logo onde vai tú, Ana Iván? Non sei, xa vai unha na Corona Vexo. Deixa, para unha noite tranquila que temos. Mamá. Bárbara. Bárbara.
Foi duro, É iso que se había séculos que non viña por aquí. Non sei como podes aguantar. Teño que volver antes de que me boten en falta. Averiguaches algo do que che pedín? O Cartagena, non? Sí. Escoiteinos falar dese barco. Sei que teñen prevista unha descarga para os colombianos. Son 3,5 toneladas de carga. Vas a necesitar más de un barco. Escoiteinos falar dese barco. Sei que teñen prevista unha descarga para os colombianos. Mateo é irmán de Sindo Veloso, que pa descanse. Sindo era como un irmán para min. Así que espero que fagamos os negocios xuntos. As nosas informacións apuntan a unha batalla entre os colombianos e os clans de Sardiñeira. Quero que transfiras aí 400.000 euros. Lembra por que estás facendo isto. É unha oportunidade única para desarticular o clan dos Matalobos. Roubaches 30.000, non? Non me mintas, que facías? Es un cabrón. E importaríaslle dicirnos como conseguiu esa información? Mantéñeme informada desde o Ministerio do Interior. Esta é unha vila pequena. E vívese moito máis tranquilo tendo amigos que inimigos. Que se dixen eu a ti? Se eu digo arre ti arre, se digo xo ti xo, estamos? Ti preocúpate de que o barco estea no seu sitio dentro de 6 días. Para dentro. E de que o teu confidente sexa fiable. Garántoche persoalmente que non vas pisar o cárcel. Necesito o día e o lugar de descarga. Que nin se che ocorra volver meterte nos meus asuntos.